Arranca a nova edición do Gran Trofeo Faro de Corrubedo Regata Ramiro Carregal. Unha vintena de barcos participan esta fin de semana na proba que une as rías de Muros Noia e Arousa. Máis dunha vintena de embarcacións participarán na 26ª Regata Ramiro Carregal Rei, o Gran Trofeo Faro de Corrubedo. Mañá sábado arrancará esta competición fixada para as 12 do mediodía, sempre que as condicións meteorolóxicas o permitan. A proba, que organiza o Real Club Náutico de Portosín en colaboración coa Real Federación Galega de Vela e o Club Náutico Deportivo de Ribeira, sairá das inmediacións da bocana de entrada ao porto do Real de Portosín. Porase seguidamente rumbo para o sur da ría de Muros e Noia para enfilar a ría de Arousa. Trátase dunha travesía de gran beleza paisaxística formada por 22 millas náuticas, algo máis de 35 km, e un trazado marítimo no que non se poderá baixar a garda en ningún momento polos baixos rochosos da zona. A ruta marítima máis curta será a 2 pasos do Carreiro ou de Sagres, ambos coa dificultade que entrañan as pedras que o rodean. No caso de que esta opción non sexa válida pola seguridade dos regatistas, o Comité da Ramiro Carregal Rei indicará o contorneo á illa de Sálvora, navegando polo seu exterior buscando un rumbo máis aberto onde as ondas sexan máis negociables para os veleiros. Na baixada haberá que atender os baixos de Basoñas e a Pedra de Filgueira, outra das prioridades para salvar polos responsables da navegación. Na ría de Arousa a navegación será máis tranquila, momento estratégico para exporse a unha boa táctica ata as inmediacións do Deportivo de Ribeira, onde está situada a chegada. O domingo ás 12 do mediodía sairase novamente ao mar, os tramos serán máis técnicos e celebrarase algo menos unha manga polo interior da ría de Arousa, tipo Barlovento-Sotavento, un trazado entre boias para poñer en xogo a destreza das tripulacións nas súas manobras. O Real de Portosín terá representantes das 3 divisións naturais e participarán en embarcacións do Club de Iates de Vilagarcía, do Real Club de Regatas de Galicia, do Deportivo de Ribeira ou do Real Club Náutico de Sanxenxo.